A presenza de praguicidas nos alimentos está no punto de mira. Un estudo revela que unha gran parte de produtos conteñen restos destas sustancias, especialmente nas froitas. A froita forma parte habitual da dieta de moitos cidadáns e cada vez hai máis consciencia sobre o que se consume. Tomo 3 pezas ao día, 2, 3, si normalmente. A fruta é unha cousa que, según din, que é saludable comela. La fruta sí, la fruta me gusta mucho, me cuido mucho, tengo 80 años y me cuido mucho. A maioría asegura ter en conta a presenza de praguicidas á hora de facer a compra, algo que non está exento de preocupación. Home, si, non é a fruta como a de antes, non? Que sabes que ben tratada ou para... Así non sabe nada. Así non sabe nada. E, bueno, malo para o corpo ten que ser, todo iso que lle metemos. Claro, sí. Parecida, mucho azúcar, muchas cosas, pero... Moitos consumidores optan por produtos nacionais, xa que os datos indican que presentan menos residuos que os importados. Aínda así, non todos lle dan a mesma importancia a este factor. Se che dixo a verdade, non miro as etiquetas, pero... Sí, eu procuro comprala de que poño origen España, naranja vale, que poño origen España suelo comprar, que a veces mete la pata que igual algunha de fora que primeiro ven, non digo que non, pero normalmente procuro a que poño origen España. Yo procuro comprarme los productos de la tierra donde yo viva. Segundo os últimos informes, o 46% dos alimentos conteñen restos de praguicidas, unha cifra que sobe ata o 70% no caso das froitas. Produtos como a uva encabezan a lista, pero aínda así o 99% das mostras analizadas cumpre cos límites legais establecidos. Con todo, entre a cidadanía hai unha idea bastante estendida, a necesidade de reforzar os controis, especialmente pola presenza simultánea de varias sustancias nos alimentos, o coñecido como efecto cóctel. No confío mucho en la sanidad, Creo que debería mirarse máis, pero, bueno, en realidade algo hai que morrer, non? Home, tal como veñe, despois de que oímos o das famosas fresas de Marrocos e de todo eso, pois teria que estar máis controlado. O que ven de fora, polo menos, o noso suponse que está mellor controlado, sí. A seguridade alimentaria está garantida pola normativa actual, pero o debate segue aberto. Entre a confianza nos controis e a preocupación polos efectos a longo prazo, os consumidores apostan cada vez máis por informarse e elixir con máis criterio o que levan á mesa.